Aínda que os danos do pedrazo de onte a tarde afectaron a boa parte da comarca de Ribeiro, a zona máis damnificada é o concello de Castrelo de Miño, e máis especificamente esta parroquia situada na zona máis alta do mesmo, como é a parroquia de Macendo. Caiu de maneira intensa a pedra a partir das 6:30 da tarde e por espazo de aproximadamente media hora cubriu as viñas, e aínda hoxe a mañá é perceptible a gran cantidade de pedrazo que hai nesta zona. Os danos son importantísimos, danando vides de todo tipo de variedades, non só de treixadura, senón de treixadura tamén loureiro e tamén caíño. Inciden os viticultores en que boa parte desta zona non vai haber vendima este ano. Os danos agravaronse por outra situación, porque as temperaturas dos últimos días foron intensas, por enriba dos 30 grados, e houve un cambio brusco de temperaturas coa tarde de onte. Un dato importante, onte en Galicia o lugar onde máis choveu foi aquí, precisamente en Castrelo de Miño, caindo 18 litros por metro cadrado.